Ribeira foi un dos municipios galegos seleccionados pola Unión Europea para poñer en marcha o proxecto Wi-Fi for You. Nesta primeira fase, que en breve sairá a licitación, prevese a instalación e posta en servizo da rede inalámbrica. A inversión é superior aos 30.000 euros nesta primeira fase e trátase, como digo, dun ambicioso proxecto de suministro, instalación e posta en servicio da operación e mantenimento dunha rede inalámbrica que vai a cumplir uns obxectivos do programa que marca a Wi-Fi for You. A iniciativa permitirá habilitar un total de 12 puntos Wi-Fi gratuitos na cidade para disfrute de veciños e visitantes. O criterio de selección das ubicacións foi o de alcanzar o maior número de persoas posibles, elixindo puntos céntricos como poden ser o propio concello, o mercado municipal ou os centros culturais, entre outros. Intentamos buscar aqueles puntos do centro onde se poda chegar a máis xente, a máxima xente posible, non? E por todo isto, eleximos puntos céntricos onde hai instalaciones municipais e onde se poda chegar tanto a xente nova como a aqueles usuarios que se acerquen ás devanditas instalacións, non? Nunha segunda fase do proxecto, que se prolongará ata o segundo semestre de 2024, o Concello non descarta tamén levar a Wi-Fi gratuita a todas as parroquias.